Cando se recollía o millo, o seguinte proceso era deixarlo secar un pouco e a continuación esfollábase, ou seja, quitábaselle a folla da mazaroca. Estas follas era o que recibían o nome de poma. Había verdadeiras montañas de poma, eu lembro na miña casa así. Entón esta poma é brandiña. Estas follas que están interiores son moito máis suaves. Quitábanas e aproveitábanas para facer os xergóns, ou seja, os colchóns de dormir. E despois, moitas veces, as outras ían para estralogando ou para outras labores do campo. Miña avoa Pilar ensinábanos moitas cousas, como todos os avós, algo que hai que apreciar moito. E unha delas era elaborar monecas con estas follas de poma. Para iso buscábamos que estiveran ben xuntiñas e necesitábamos un calcetín. Ese calcetín cortábamoslle a punta reservábamos e esta outra parte metíamola aquí para formar o que é a cabeza da boneca. Cando é insuficiente, podense engadir algunhas follas. Estas follas que quedan por aquí engádense, aplástanse facendo como unha bola e xa, máis ou menos, temos unha cabecilla. Unimos con la, un pedaciño de la, porque atamos tamén cun doble nó para que non se solte. E cortamos os anaquiños. Xa temos a primeira fase. A seguinte é que necesitamos formar os seus brazos. Como facemos? Pois soltamos aquí folliñas, se están xuntas partímolas, nunha cantidade máis ou menos proporcionada para uns braciños pequenos. Estes serían os brazos, que teremos que pregar as súas puntas, retorcemos para que quede máis sólido, en ambos os dois lados igual, máis ou menos do mesmo tamaño. E tamén, novamente, atamos os extremos. Facemos o mesmo co outro. E esta é a segunda fase. Agora buscamos unha tea que nos guste, medimos máis ou menos o longo da moneca, cortamos, calculamos máis ou menos o centro e facémoslle unha boquiña aquí pequena. Por esta boquiña introducimos a boneca, primeiro o corpo,
Agora os brazos. E cunha tiriña que atopemos por aquí de restos de tela, un cordel ou algo semellante, completamos a súa vestimenta. Agora só nos queda rematar a cara e a cabeza. Na cabeza, normalmente nos poñíamos as propias barbas do millo, vale? Pero, se temos lá, pois con lá, elaborámoslle o pelo, como calquera destas bonecas que temos aquí. Podemos poñerlles trenzas, como ten esta, vale? E o calcetín que tiñamos reservado vai ser o pucho da súa cabeza, que realmente, como noso a cabeza cubríamola coas barbas, este gorriño servía para tremar, para que non caeran, non esvararan esas barbas do millo. Xa só falta colocarlle os ollos e a boca. Para iso collemos 2 botóns de color, que poden ser negros, azuis, verdes, bueno, como lle gusta a cada quen. E para a boquiña, un vermello ou rosiña. Estas eran as nosas monecas de millo, monecas coas que xogábamos. E que, bueno, que agradezo coñecer para agora poder transmitilo aquí.